Manuel Paredes, do atletismo Barbanza, rematou 22º na categoría M50 do Campeonato de España de Ruta. O atleta pobrense rematou a proba cun tempo de 40 minutos e 26 segundos, mellorando a súa marca persoal en 2 minutos. Acollía o Campeonato de España de 10 km en ruta, onde houbo representación barbanzá. Ademais de Teresa Castro, atletismo Noia, que rematou no sexto posto en categoría M50, e Laura Santos, novena en categoría absoluta, Manuel Paredes, do atletismo Barbanza, logrou rematar no posto 22 na categoría M50 cun tempo de 40 minutos e 26 segundos, superando a súa marca en 2 minutos. Un éxito total. O atleta Barbanza correu ao lado de Julia Vaquero, referente no atletismo e que foi novena nas Olimpiadas de Atlanta. A nivel personal, contentísimo porque eu partía de unha lesión de rodilla. Íbame encontrando nos entrenamentos, pero a verdad que me sorprendí eu mismo facer 40 minutos con aquel calor que era un inferno, o Barco Valdeorras, e conseguín pegarme a compartir casi toda a carreira cunha campeona como é Julia Vaquero, e fun toda a carreira con ela, vin que ela sufría e dixen, pois eu teño que sufrir tamén como a ela, e conseguín entrar con 40 minutos, rebaixar a miña marca en 2 minutos, que a verdad que estou contentísimo. A nivel nacional onde se ve todos os corredores o nivel que hai. A verdade que eso, que te comentaba que me sorprendí eu mismo de eso, quedei no puesto 22, que a nivel nacional, pois sabes como estás, eso, que ben, a verdade que moi contento. Foron preto de 600 os corredores que se deron cita no Barco de Valdeorras, que se volcou totalmente coa competición cun gran ambiente de atletismo. Ao final, entre as dúas categorías, entre as dúas carreiras, cerca de 600 participantes. A verdade que moitísimo nivel, moi boas marcas, a xente, aparte do calor que facía, que a xente chegaba a meta desfallecida porque o calor era... Bueno, a primeira prova levámoslo bastante ben, con 24 grados, pero xa o seguinte rozábanse aos 30 grados, 33, e a xente entraba en meta desfallecida, tuveron que atender ali a bastante xente, un calor que se morría ali no barco. A cidade volcouse ali na prova, a verdade que moitísimo todo o recorrido que era urbano apoiando, animando, a verdade que moi bon ambiente de carreiras. Logo deste gran éxito, Paredes Parada non poderá acudir ao Campeonato Galego por motivos laborais, aínda que seguirá correndo. Bueno, por motivos laborales, hai un campeonato galego en ao aire libre que se celebra en Lugo, e non poderei ir, é unha pena, pero bueno, era unha prova que me gustaría, pero bueno, por temas laborales, hai que dedicarse ao primeiro, que é o traballo. A marca lograda e, sobre todo, o posto acadado polo atleta Barbanzá é de moito mérito ao tratarse a categoría M50 que vai dos 50 aos 54 anos, onde ele xa topa xusto no límite, polo que parte con desvantaxe. Agora, co salto de categoría, será o ano que ven o máis mozo, polo que tentará apertar para obter os mellores resultados. Son as categorías, como van cada 5 anos, pois hai un pouco de pillería, entonces a xente cando ten 50, o sea, cando cambias a categoría, ese ano dalo todo, porque sabes que vas a estar en portas en cabeza. Depois manteste o resto da categoría, o sea, o resto hasta cumplir o ciclo dos 5 anos, e cando pegas o cambio de edad, pois iso, sempre vas buscando en veteranos o inicio da categoría para estar sempre aí nos postos máis altos. Sí, a verdade que agora, bueno, estes 6 meses que quedan de ano, manterse en carreiras populares, facer así alguna cousa, e xa todo está centrado a partir de enero, pois eso, intentar darlo todo, dar o salto de categoría, pois eso, estar o máis diante posible. Manuel Paredes quixo agradecer ao comercio local da Pobra polo seu apoio ao atletismo na comarca. Agradecer ao comercio local aquí da Pobra, concretamente ás tiendas de Centrosport, que sempre colaboran en todas as actividades deportivas, e con nosos veteranos, eso, sempre ten un detalliño de facernos algún desconto a hora de mercar o material, e a verdade que é de agradecer eso, que estén sempre aí apoiando. E pois a vos agradecer o vosso canal, que nos poñades voz aquí ao atletismo, sobre todo aos veteranos, que estamos aquí un poquinho olvidados, e a verdade que hai moitísima xente participando en veteranos. Manuel Paredes Parada, de 54 anos, fichou no atletismo Barbanza no 2004, xa na categoría veterano. Ao longo da súa carreira disputou 5 maratóns, logrando a mellor marca en Madrid, con 3 horas e 16 minutos. Tamén correu varios medio maratóns, a súa especialidade, rematando no posto 48 no Campeonato do Mundo de Valencia, cun tempo de 1 hora e 26 minutos. Así mesmo, a nivel autonómico tamén ten grandes resultados, como é o Campeonato Galego de 3000 metros e un Campeonato Galego de 10 km en pista ao aire libre.